semaniña enteira, esa sí que moiñada. Esa sí. Vouche contar outro conto, o conto do home dos pantalóns grandes. Hai pouco tempo había 3 homes nunha aldea que eran moi amigos. Estaban sempre pensando en riquezas, en aumentar os cartos, todo lle era pouco. E eran bastante ricos, pero todo lle era pouco. E un día díxolle un deles, o home dos pantalóns grandes, que viñera de América, tiña sona de que el sabía o secreto para obrigallo ao demo a ter cartos e que llo dera a ele. E o conto é este. Aquel home, que xuntado con os outros 2 homes, veciños, que sempre soñaban en cartos, pois poñéronse de acordo para ver como era o secreto para obrigar ao demo a traerlle cartos. E conta que aquel home que conocera, contaba aquel home dos pantalóns grandes, que cando estivera en América conocerá un home que era espiritista e unha vez obligoulle ao demo a traer cartos, un saco de cartos. E ele escoitou en aquel conto e quixo facer o demo. E para iso había que invocar o demo e facer o que trouxera os cartos. Xuntado con eles, pois puñéronse de acordo os 3 para obrigar o demo. Enseñoulle como era o secreto. E un día de lunar, pois na casa dele, os 3 puñéronse de acordo para salir a un sitio así un pouco apartado das casas e ali obrigar o demo a traerlle os cartos. E como foi? Aqueles 3 homes viron como o home dos pantalóns grandes facía un círculo no chao e puñéronse os 3 dentro. O home, máis naqueles os outros 2 homes, invocaron o demo que querían cartos. E presentouse o demo en forma dun gran castrón. E dixo, que queredes? Dixo, queremos cartos. Dixo, pois hai cartos, os que queirades. E que temos que facer? Pois nada, tedes que facer tamén o que eu vos mande. Dixo, bueno, pois veñan os cartos primeiro. Entonces, o home aquel invocou o demo que viñera e que trouxera ben cartos para repartirlos entre os 3. E chegou o demo inmediatamente con 3 sacos de cartos. Pousounos ao lado e dixe, isto douglos, pero poño-vos unha condición. A condición é que un de vós tense que quedar comigo. E os outros levan os cartos para repartir. E quedaron todos temblando porque tiñan medo todos que lle podía tocar a eles. E entonces dicille o demo, escollede, quen é o que queda comigo? Calaron os 3. Estuveron así un cacho grande escoitando a ver se algún falaba, ningún falou. Entonces dixo o demo, pois xa que vos non escolledes, vou escoller eu. O home que ten que dar comigo é este, é o home dos pantalóns grandes. E tan pronto dixo eso, o home dos pantalóns grandes colleu tal medo que invocou inmediatamente a Jesús. Dixo, Jesús me valga, Santa María me axude. E tan pronto dixo eso, ouveuse como un trono que estalou encima deles, caeron todos no chao e quedaron sin sentido, rodeados de fume con cheiro de xofre. E descubriron un burato na terra que botaba xofre para arriba, botaba fume de xofre, malolente. E cando eles despertaron e viron o que pasaba, os sacos desapareceran, e o demo desaparecera, estaban eles 3 tirados no chao, golpeados, tristes e temblando. Despois dicíanlle o dos pantalóns grandes, ti tiveche a culpa de perder os cartos tiñamos na mão, e o que o secreto era non contestar, non decir nada, resistirse, e o demo cansaríase de que deixaba os cartos e marchaba. E nós quedábamos cos cartos. Pero por culpa túa, me decías 3 paus.
cada un destes, que che ten na mão, enseñaba allí un bastón. Merecías 3 palos con este bastón na cabeza. Agora, por culpa tua quedamos sin cartos e máis medios batidos, molidos, co golpe que levamos. E este é o conto que pasou así, que aqueles hombres marcharon para casa, cheos de medo, e non contaron por agora o conto a ninguén. E cando llo contaron, toda a xente que estaba asombrada daquela historia, e máis do poder que tiña o demo cando encontraba xente que non creía e non era religiosa. Este é o conto ese que che conto aquí, para que ti tedes conta cando é desas cousas, como o demo ten gran poder, cando nós, pois, nos poñemos de parte dele. Se nos poñemos en contra, entón o demo perde o poder. Cando invocamos a Cristo, invocamos a Virxe María, podemos